Hoxe celebrouse o sorteo da Lotería de Nadal, un dos momentos máis agardados do ano en España. O primeiro premio correspondeu ao número 79.432, dotado en 400.000 euros por décimo e, a pesar de esquivar Galicia, outros premios sí que tocaron ás mans dos galegos. Hoxe, 22 de decembro, celebrouse o sorteo máis esperado do ano, a Lotería de Nadal. O gordo, que este ano recaeu no número 79.432, esquivou Galicia, pero a sorte non deu a espalda a moitos galegos. O segundo premio, o 70.048, levou unha verdadeira choiva de millóns a Vigo. Este número foi adquirido pola firma textil Bimbelola, con sede na cidade olívica, para repartir entre os seus traballadores. Algúns estiman que cerca de 95 millóns de euros deste premio quedarán en Galicia. O terceiro premio, o 90.693, deixou máis de 10 millóns de euros na Coruña, repartidos en varias administracións da cidade. Tamén na Chantada e Ribadeo caeu parte deste premio, cun total de máis de 1,1 millóns de euros distribuídos pola provincia de Lugo. Outros premios tamén alegraron localidades de Galicia. A Illa, Ourense, Pontevedra e Sanxenxo recibiron varios quintos premios, con cantidades de ata 60.000 euros por serie. Pero no que ven sendo a comarca do Barbanza, a sorte desta vez non foi a protagonista. Así o aseguran nunha administración do municipio ribeirense, onde, a pesar de todo, están satisfeitos noutros aspectos. A campaña este ano da Lotería de Navidad, pois a verdad, esquivaron ben todos os premios, desde o primeiro hasta os quintos non hubo nada, en este ano non tuvemos suerte. Hai que destacar que, bueno, temos aí Pedreas, que ao final tamén é bastante cantidad en números xogados. Nós temos un completo do 593, que ao final foi vendido parte aquí en Ribeira e outra parte unha cadena hotelera de Bayona, e despois un 5 que tamén ten unha pedrea, e, bueno, así a grosso modo, pois, bueno, son cantidades que estamos falando de máis dos 300.000 euros, que, bueno, ao fin e ao cabo, non é que sea o que nós estamos buscando, sempre de intentar dar un primer premio, un segundo, un quinto, un cuarto, pero, bueno, en ese sentido temos que estar satisfeitos despois do traballo que nos dá a campaña de que se premie, polo menos, con bastantes pedreas. Así mesmo, deixan claro que hai que seguir tendo perspectivas para a seguinte campaña. Bueno, as perspectivas temos que ter sempre todos os anos, é certo que cae en calquera administración de loterías, e, ao fin e ao cabo, todos vendemos a Lotería Nacional e os números todos os temos repartidos, pero que si sempre buscamos que un de nós, e máis aquí en Ribeira, pois debería de ser o que realmente agraciáramos cos premios, non? En total, este sorteo repartiu 2.772 millóns de euros, 70 millóns máis que o ano pasado. Unha xornada marcada pola emoción, a ilusión e, sobre todo, pola esperanza de que a sorte toque a todos.